Pois bos días. Onte no debate Feijóo quixo esconder a realidade galega, a realidade do país, a realidade de moita xente que está a sofrer detrás de Cataluña, o inimigo externo que tocou desta vez. E fixo con un discurso autoritario, reaccionario, antidemocrático, que non dá máis saída que a represión. Feijóo criminalizou a millóns de cidadáns catalás por utilizar métodos democráticos, por reclamar o dereito a decidir do seu pobo, por votar, por utilizar papeletas e urnas. Feijóo criminalizou a democracia. Non pode esconder Feijóo que pasou o domingo en Cataluña, que foi que houbo millóns de cidadáns que pacífica e cívicamente saíron a votar. E houbo un Estado que só soubo responder con represión e violencia intolerable para calqueira demócrata. A represión non pode parar nin debe a vontade democrática dun pobo. Falou tamén, confundiu a legalidade coa xusticia, a legalidade coa democracia. Na ditadura franquista, a loita democrática fíxose desafiando leis inxustas. As manifestacións políticas da disidencia co réxime estaban prohibidas, pero houve afortunadamente xente que desobedeceu esas leis. Foron os que loitaron por traer a democracia a este país. Entendemos que o señor Feijóo non entenda isto, porque na cultura do Partido Popular sempre estuvo estar do lado dos poderosos, estar do lado do poder. Non foi a xente do Partido Popular, nin os fundadores da Alianza Popular, os que estaban loitando contra as leis inxustas naqueles tempos. E hoxe en día están na mesma posición, mentre hai xente que está loitando pola democracia, polos dereitos da xente, polo dereito á liberdade de expresión, etc. E eles siguen militando no discurso da legalidade e a criminalización de quen, segundo eles, subvirte a orde establecida, que tamén nos sona a dictadura franquista. Non se pode, en definitiva, esconder a actitude pacífica, cívica e democrática do pobo catalán, que afortunadamente esa actitude evitou males maiores ante a actitude violenta e represora do Estado. Non se pode permanecer nin no inmobilismo, nin na negación da realidade, nin na negación de solucións para expresar a vontade dos povos a decidir. En política, o diálogo debe de ser unha norma e tratar cuestións políticas con política e non coa xusticia ou coa policía. E detrás desto, o que pretendía esconder o señor Feijóo é a realidade de moita xente despois de 8 anos de políticas do seu goberno. A realidade do emprego, a realidade de que o señor Feijóo goberna, a evolución do emprego en Galicia é a peor de todas as comunidades autónomas do Estado español. Neste período de goberno Feijóo, Galicia é a que máis emprego perde, a que máis emprego destrúe, a que máis incrementa o paro e na que máis se reduce a poboación activa. Datos oficiais. Son 104.000 empregos menos que cando o señor Feijóo chegou. Estamos facendo comparacións entre o segundo trimestre de 2009 e o segundo trimestre de 2017. Un descenso de poboación ocupada que multiplica por 5 o descenso no Estado español, onde só foi un 1,8%. E non só é que se destruen eses empregos, sino onde se destruíron eses empregos, no sector primario, onde se perderon 24.000 empregos, e o sector industrial, onde se perderon 28.000, mentres que agora os que se recuperan están focalizados no sector terciario. No sector agrogandeiro a situación é de urxencia, menos dun 5% dos titulares de explotacións agrarias teñen menos de 40 anos, é unha situación de emerxencia, de envellecemento da poboación agraria, de falta de expectativas, que compre afrontar con cambio de políticas. Bueno, presenta neste período máis parados, 34.800 máis, moito superior ao Estado, onde descendeu un 5,4%, etc., etc., etc. Datos que demostran as erráticas políticas do señor Feijóo e demostran que o seu papel de alumno aventaxado dos recortes e da austeridade ten como resultado estes datos do emprego. Cando el chegou, tiñamos un diferencial positivo de taxa de paro de 5 puntos e agora témolo de 1. Aí sí que converxemos, non na riqueza, pero aí sí que converxemos na taxa
de desemprego, cando tradicionalmente, históricamente en Galicia, sempre estuvo por debaixo. Galiza, ademais, é unha anomalía, porque é a única comunidade autónoma que no norte que supera o 15% de taxa de desemprego. Por último, ou non, ademais, a pobreza. O señor Feijóo non nomeou os datos de pobreza da xente que traballa. A figura do traballador pobre coas súas políticas veu para quedarse. O 17% da xente que ten traballo en Galicia está en situación de pobreza, non falou do 24,4% da taxa de risco de pobreza e exclusión social, non falou do descenso da renda dos fogares, non falou de que eso xunto co incremento da inflación significa perda constante do poder adquisitivo da xente, máis dificultades para poder vivir. En definitiva, todos estes datos demostran que existen a forza, con estes datos, moitas familias e persoas que non poden ter unha vida digna, que non poden pagar un aluguer, por iso hai 5 desafiuzamentos diarios dende hai 8 anos, non poden pagar unha hipoteca, que non poden pagar a calefacción das súas vivendas, por iso hai 100.000 fogares que, segundo o INE, sofren de pobreza enerxética, que non poden alimentarse correctamente. E, ademais de ser cifras, estos son dramas persoais enormes, cada un deles, e deso non falou o señor Feijóo. E deso, eso é o que máis nos preocupa a En Marea, combatir o modelo da desigualdade, da precariedade, que pretende consolidar o Partido Popular, vendéndonos, ademais, como recuperación. Galiza ten uns datos de pobreza infantil e juvenil alarmantes, cuns incrementos espectaculares nestes anos da chamada crise. As medidas da Xunta ante eso son cosméticas. Deso preocúpalle, sobre todo, o desgaste electoral, pero non está disposto a asumir cambios estruturais para resolver o problema de acceso á vivenda, o dereito á vivenda da xente, non está disposto a plantarlle cara ao oligopolio eléctrico para solventar o problema da pobreza enerxética de tanta xente, e non está disposto a plantarlle cara á gran oligarquía empresarial para mellorar as condicións laborais e salariais dos traballadores. Os datos de precariedade laboral o que reflexan é que o modelo de creación de emprego está baseado na temporalidade, na inestabilidade e na existencia de moita xente que querendo traballar non pode traballar, que querendo traballar a tempo completo non pode traballar a tempo completo, e que querendo ter un emprego estable non ten ese emprego estable. E iso se traduce, son cifras, pero se traduce no modelo para a mocidade da angustia, non sei se sigue escoitando, perdonade, da angustia que sofre sempre moita xente moza de non saber que lle pode pasar no seu emprego nos vindeiros meses. Eso non se mide, non temos ningunha estadística que poida medir eso, pero sabemos que é a sensación que ten moita xente no seu traballo. Que pode pasar se en 2 meses me botan á rúa? Que pode pasar se neses 2 meses que teño de emprego temporal non podo conseguir ter outro emprego? Que vai pasar co meu aluguer? Que vai pasar ca miña hipoteca? Que vai pasar cos meus fillos e fillas? E iso sabemos que é unha realidade que tenta esconder o señor Feijóo. Ben, e por iso presentamos 40 propostas de resolución que, sobre todo, tentan darlle solucións a esta xente, ás miles de persoas que non poden ter unha vida digna debido ás políticas aplicadas nos últimos anos. Temos un eixo social, que é a loita contra a pobreza, temos unha proposta de renda cidadá garantida contra a pobreza enerxética, polo acceso e dereito á vivenda, con medidas de verdade de creación dun parque público de alugueiro social, o único xeito de estabilizar o mercado da vivenda para que haxa posibilidade de que todo o mundo acceda a ela, para a creación de emprego e para a creación de emprego con condicións dignas, polas pensións, polo mantemento do poder adquisitivo dos pensionistas, que é un colectivo especialmente importante no noso país, e polos dereitos laborais tamén. Temos o eixo dos servicios públicos. A defensa dos servicios públicos frente á privatización e ao privilexio que lle dá o Partido Popular ao sector privado na sanidade e no ensino. No ensino houve un recorte de 195 millóns de euros estes anos, mentras non deixou de medrar o que se adicaban dos orzamentos públicos á ensinanza privada. E na sanidade o mesmo, privilexiar a sanidade privada.
privilexiada cun sistema moi pouco sutil de afogar a pública para derivar orzamentos públicos para a privada. E para todo isto, para o eixo social e o eixo de servicios públicos, tamén necesitamos cambiar a política fiscal, outra política fiscal. É moi fácil anunciar rebaixas fiscais, así en abstracto, pero todas as medidas que anuncia o Partido Popular de rebaixa fiscal son rebaixa fiscal prioritariamente para os que máis teñen, para os máis ricos. E esas rebaixas fiscais impiden os servicios públicos de calidade para a maioría social, que en cambio non se beneficia desas melloras fiscais. Necesitamos a política fiscal que precisamente non fan aqueles que defenden a Constitución, pero sí que ven expresada nesa Constitución, que é progresividade e xustiza fiscal. E tamén queremos cambiar o eixo, no eixo productivo, o modelo. O modelo do Partido Popular está exemplificado nesta Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais. Como non hai planificación, como non hai rigor, como non hai políticas públicas solventes para desenvolver sectores con potencial endóxeno como a agricultura, a agroindustria, as renovables, a innovación, etc., etc., o Partido Popular aposta polo modelo extractivo, por regalar o territorio ás grandes multinacionais eléctricas, ás grandes empresas eléctricas, ás grandes empresas mineiras, para que fagan unha actividade que xenera pouco valor, pouco emprego e xenera moitos impactos. Nos creemos no potencial deste país para desenvolver todos eses sectores. Creemos que hai oportunidades de creación de riqueza e emprego na agricultura, frente á desertificación que fan as políticas do Partido Popular. Creemos que se pode crear emprego con outro modelo forestal baseado máis na calidade e menos nesa cantidade que vai para as grandes industrias pasteiras. Creemos que se pode crear moito emprego no sector das renovables, se se cambia o modelo de privilexiar o oligopolio eléctrico, se se deixa de poñer trabas ao autoconsumo, a pequena produción, a produción onde poida participar a cidadanía. Creemos que se pode fomentar a innovación neste país e a investigación. Cando o Partido Popular, onte o señor Feijóo anunciaba o plan estratégico, datos do plan estratégico 2015-2020, cando incumpliu o plan estratégico anterior, por exemplo, no investimento en I+D+I, que estaba no 1% cando eles colleron o goberno, aspiraban a colocalo no 1,5% do PIB, e cando rematou ese período estamos no 0,89% do PIB. Por lo tanto, nos confiamos no potencial deste país para xerar riqueza, emprego nestes sectores e tamén presentamos neste eixo propostas nas renovables, propostas no agro, propostas no sector forestal, propostas na innovación e investigación para crear ese futuro para todas, para todos, e tamén presentamos especialmente unha proposta de algo do que non se falou onte, de loita contra a violencia machista, un dos peores e máis graves problemas que temos nesta sociedade e que compre erradicar. Claro que é posible facelo, pero fai falta tomarse en serio este problema, dotar dos recursos necesarios para eliminar esta dramática lacra. Son 40 propostas de resolución que sirven para darlle esperanzas de futuro a este país. Nós queremos que outro país é posible, outro futuro é posible, e frente a un presidente que sobreactuou nese pretendido papel de home de Estado, tamén onte se evidenciou que hai un político que non ten peso no Estado, como se evidenciou na transferencia da AP9 vetada, ante a cal o señor Feijóo non se expresou tan contundentemente como co tema catalán, calou, se reflexou na reforma enerxética que prexudicou a este país, que paralizou as renovables neste país, e aí calou e non se expresou tan contundentemente como Cataluña, frente ao papel que tratou de interpretar onte, o señor Feijóo non ten peso ou non ten vontade para defender os dereitos das galegas e dos galegos, si é un militante do Partido Popular e non un militante de Galicia, como a él lle gusta decir. Precisamos, por lo tanto, de alternativas que crean neste país e creemos humildemente que están reflexadas nestas 40 propostas de resolución.
Pola miña parte, nada máis. Xa vin que Ricardo se fora, o sea que non fun tan breve como el quería. Preguntas? Sobre seguridade ferroviaria, sí. Polo pouco que podemos ver, de case nada das propostas de resolución, en la que aquí Ricardo sí que botou unha visual, non? Hasta agora sí está vendo propostas dos grupos para incrementar o autogoberno nun outro sentido. Choca que vostedes non fagan ninguna nese senso e que tampouco aparece ninguna proposta en relación con Cataluña, ainda que sí hai un chamamento de diálogo. Sí que hai unha proposta sobre Cataluña, pero nós sempre dixemos que non é nin un problema só de Cataluña, que é un problema de democracia, de dereito a decidir dos povos, e, polo tanto, é un problema que nos afecta a todos, e nós sí que temos propostas que defenden e creemos que o Parlamento se debe pronunciar a favor do dereito a decidir dos povos. O Partido Popular nega a realidade, pero a única posibilidade da convivencia das nacións no Estado español é recoñecerlles ese dereito, recoñecer as nacións e non insistir en negar as outras realidades, as outras nacións, como fai o nacionalismo español que se basea nesa negación, recoñecerlle ese dereito. E ese dereito é ilimitado, para decidilo todo. Para Galicia nós tamén queremos o poder para decidilo todo o que afecta ás vidas das persoas. Por tanto, sí que presentamos esa iniciativa e despois tamén presentamos unha que basicamente ven a condenar a represión e a política represiva e policial como única solución que aporta o Partido Popular a Cataluña e solidarizándonos coa xente que, pese a ir a votar pacíficamente, únicamente armados con papeletas, foron salvaxemente agredidos pola violencia do Estado. Hai esas dúas propostas de resolución que creo que expresan o noso sentir. É evidente que as propostas de reforma constitucional, de proceso constituinte, etc., pois non caben no formato de propostas de resolución, pero nesas dúas son os dous eixos que queremos destacar. Confía na posibilidade de chegar a acordos enquanto propón a deputado? Bueno, a nosa experiencia nos di que en cuestións importantes o Partido Popular o único que quere son adhesións inquebrantables e non consensos nin diálogo. Nós o que sí é que estamos abertos, como sempre, a acordar con quen sexa se hai esa vontade de diálogo. Os precedentes non nos fan ser moi optimistas, non? Neste caso concreto do que estamos falando, creemos que o Partido Popular está nunha posición totalmente antidemocrática, regresiva, de recorte de dereitos e de criminalización da democracia e, polo tanto, estamos nas antípodas. Nós creemos que é necesaria máis democracia, recoñecer a realidade, recoñecer que os cataláns se moven, que falan, que falaron, que se organizan e que teñen dereito a expresar e a tomar as súas decisións, e o Partido Popular sigue sin recoñecer eses dereitos.